Imaxes súas no ensanche, celebrando como todos os composteláns, pois esta vitória. Eu non creí, cando chegou o descanso, que iba a rematar a historia ben, Como viu vostede o partido? De verdade, como viu vostede? Si, no, unha maravilla de ambiente, toda a cidade completamente volcada co partido, coa selección, construindo recordos colectivos. Isto vai a quedar na memoria de todos os santiagueses, os que viviron na casa, os que viviron coa familia, cos amigos, nos bares. Bueno, pois eu tuve a oportunidade de estar con amigos nun bar da contorna da Praza Roxa, na planta concretamente, e o ambiente era tremendo, non? A verdade é que non sufrín tanto como a ti, Ramón. Eu, a medida que avanzaba o partido, Sí. vía que a superioridade era tremenda, non? Era unha superioridade total que tiña que caer o gol en calquera momento, non? Pero bueno, mira, estuvo aí o final e rematou ben a historia. Bueno, pois a verdade é que se viviu de forma intensa en toda España, pero tamén aquí en toda a comarca de Santiago, Barbanza, especialmente en Santiago, en locales de hostelería, nos domicilios, e tamén en dous lugares exactamente definidos, como é o Monte do Gozo e tamén a Praza Roxa, que de novo voltou a pantalla, vou dicir pantalla xigante, pero non sei se este ano era tan xigante como outros anos. Tamén pois houve moitas, non sei se tanto queixas, pero sí, bueno, pois comentarios de que se a pantalla pois podía ser un poquinho máis amplia ou incluso o emprazamento nun partido destas circunstancias igual podría ser outro lugar da cidade, non? O primeiro que houve pantalla, que xa unha boa nova, non? Porque hasta o último momento pois parecía incluso que non tiñan moitas ganas, que tivo que ser a votación dos rapaces a través dos préstamos participativos que lle pediron a este goberno que puxera a pantalla. En todo caso, aplaudir que tiveramos na Praza Roxa pantalla. Eu podo dicir o que eu faría se dependera de min, que se fose alcalde nestes días e ter a oportunidade de decidir. Eu tiño claro que levaría unha pantalla de grandes dimensións a Praza do Obradoiro, non? Esa imaxe sí que quedaría para a historia da cidade, un espazo icónico nun día único e irrepetible como unha final dun mundial en xullo, con moita xente de fora, pero tamén moitos santiagueses que aínda están en Santiago, e quedaría unha imaxe espectacular. En todo caso, aplaudo que houbera pantalla na Praza Roxa. Podía ser máis grande, evidentemente. Podría ser máis grande, pero bueno, houve a oportunidade de disfrutar e aí están, eses recordos para todos, non? Unha peza histórica máis nas moitas que ten a nosa cidade. A pantalla xigante na Praza do Obradoiro, entendo, pois nun partido destas circunstancias. Lóxicamente. Na final non... No, lóxicamente, claro. é que isto, bueno, pois tivemos a sorte de vivilo en 16 anos, pero non é habitual xogar unha final dun mundial, que correu 2 veces en toda a historia, e tivemos a sorte de vivilas concentradas en 16 anos. Estou falando dun evento único. Pero dá a sensación de que o goberno local do Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta, pois, a ver, moita afición pola selección nacional de España, cree vostede que teñen? Pois a mí gustaríame saber se a alcaldesa quería que gañase onte a selección española, ou se viu o partido, non? Bueno, a súa lideresa, Ana Pontón, xa dicía nunha entrevista que ela non ia ver o partido, que non lle gusta o fútbol, non? Bueno, viven nunha realidade completamente paralela, non? Simplemente había que estar onte coa xente, disfrutando e saber onde está o sentir colectivo, o sentir da cidade, e olvidarse de gobernar para uns poucos. Bueno, entendo que se non lle gusta o fútbol non irá a outros partidos, non irá ao Compos, por exemplo, se non lle gusta o fútbol. Bueno, como digo, non ten por que responder, lóxicamente, pero creo que sería interesante saber se a alcaldesa quería onte que ganara España ou non? Supoño que inda que seña porque estaba un picheleiro na selección, pois a mellor aí pois tiraba un pouco para a selección, pero bueno, visto as declaracións dos seus compañeiros de partido e do que nos ten habituadas, pois bueno, o dito, non? Que viven tristemente gobernan para uns poucos, eso non pode ser, non? Un alcalde final non é dun partido, é un alcalde de toda a cidade, un alcalde de todos os santiagueses, e onte toda a cidade estaba comprometida, volcada e disfrutando dun día histórico. Bueno, pois un día histórico, por certo, nos están preguntando varios compañeiros de outras emisoras de Onda Cero se vai a facer algún homenaxe aquí a Borja Iglesias, en Santiago, primeiro campeón do mundo de Santiago,
A ver se, bueno, pues, Estou convencido de que sí, aí xa non teño ningunha dúbida, non? E ali estaremos e desexamos estar todos. bueno, pues temos unha última hora, 1:45 minutos, son as 2 menos cuarto, acabamos de coñecer quen é o pregoeiro das festas do Apóstolo 2026. Trátase 1:45 minutos do empresario e impulsor da Fundación Araguanei, Galeb Haber Ibrahim. Con profundo arraigo en Santiago, aseguran dende o Concello, será o pregoeiro das festas do Apóstolo 2026. Galeb Haber Ibrahim, o máximo impulsor da Fundación Araguanei. Bueno, pois por fin se sabe quen é o pregoeiro, que lle parece? Por fin, é moi contento, non? Coñezo personalmente, como prácticamente todos os santiagueses, como acabas de decir, Ramón, cunha historia na nosa cidade longa no tempo e tamén profunda. Felicitalo en nome do, como representante do Partido Popular, pero tamén en nome estou convencido da maioría dos santiagueses, e agora escoitar o pregón, claro que sí. Bueno, pois o pregón que será este mércores nos balcóns do Pazo de Raxoi será Galeb Haber, o máximo responsable, o impulsor da Fundación Araguanei, con profundo arraigo en Santiago, pregoeiro das festas do Apóstolo 2026. Galeb Haber Ibrahim. Noticia que lles estamos adiantando en Onda Cero, porque había preocupación en Santiago, máis que preocupación, incredulidade, como a estas alturas ainda non se sabía o nome do pregoeiro. Sí, todo tarde, mal e arrastras. A programación das festas, o videomapping, en vez da catedral, pois apunta para Raxoi, a programación que se coñece no último momento. Bueno, pois aquí non hai que inventar nada, Ramón. Tivemos en Santiago as mellores festas do Apóstolo que había en Galicia e que había nas cidades españolas. Non se trata aquí de inventar nada, senón de recuperar, de volver a traer, de volver a construir esa ambición e deixar, estas programacións, estas festas, esta política en pequeno. Porque, señor Berea, como vería vostede baixo o seu mandato unhas festas do Apóstolo? Pois expliqueino xa en moitas ocasións, unhas festas que teñen que apostar polo talento santiagués, polo talento galego, pero con equilibrio tamén co talento nacional e co talento internacional. E se hai que traer artistas, Ramón, que nos poñan no mapa e que proxecten a cidade internacionalmente, e hai que pagar unha pequena cantidade, como pagamos durante moitísimos anos nesta cidade por algúns concertos, non por todos, pois tamén hai que plantexalo e traelo, non? Que non pode ser ter unha programación de festas do Apóstolo, que é a festa máis internacional que proxectaba a cidade polo mundo inteiro, pois con unha programación, como digo, pensada para uns poucos, en pequeno, e cada ano indo a menos, non? É unha das cuestións que hai que mudar e que hai que facelo con sentido, con tranquilidade e sin inventar nada, porque, como digo, xa tivemos en Santiago festas do Apóstolo espectaculares. Bueno, pois as festas do Apóstolo que comezan pasado mañán co pregoeiro que acabamos de adiantarlles en Onda Cero. Galeb Haber Ibrahim, o impulsor da Fundación Araguanei, será o pregoeiro das festas do Apóstolo 2026. Bueno, señor Berea, proclamado de novo oficialmente candidato do Partido Popular a la alcaldía de Santiago, un acto celebrado esta pasada fin de semana aquí en Compostela, con moitas personalidades do Partido Popular. Sí, contento de ser o anfitrión, contento de ter a todos os compañeiros candidatos, algúns alcaldes e alcaldesas das principais cidades de España aquí en Santiago, e lanzar unha mensaxe que, xa é coñecida. Son as eleccións municipais en Santiago onde vai haber dúas opcións. Vai haber dúas opcións claras e diferenciadas. Poder abrir unha nova etapa, a opción que representamos nós, un cambio tranquilo, un cambio solvente, construir un Santiago que funcione mellor. Outra opción, que siga o goberno do BNG, pois con concelleiros e tenentes alcaldes do Partido Socialista, de non adscritas, de Compostela Aberta e de todo ese espazo político, non? Estamos xa nesa fase en que lle corresponde aos cidadáns, corresponde aos veciños de Santiago decidir entre estas dúas opcións. E o meu traballo é pedir unha oportunidade. Pois a moitos ointes, neste caso de Onda Cero, que poden votar ao Partido Socialista, ao Partido Popular, ao BNG, dependendo das eleccións, e que nesta ocasión pois desexen un cambio, unha nova etapa, un goberno que funcione, un goberno solvente e un goberno con capacidade. E, sobre todo, un goberno que goberne
para todos. Ese vai a ser o meu traballo, o resto de candidatos que teño todo o respeto por eles plantexarán os seus proxectos. O noso é claro, seguir traballando, seguir escoitando, seguir propoñendo para conseguir, a partir de xuño do ano que ven, abrir esa nova etapa en Santiago. Xa para casi concluir eso, de novo, estamos apretados de tempo. A actualidade nos leva de novo ao ensanche de Santiago, porque este pasado fin de semana houve de novo un incidente, unha nova liorta na rúa Fernando III Santo, nas inmediacións deste xa celebérrimo pub Estilo. Tamén en Santa Marta houve 5 persoas detidas, unha entrou na cadea despois dunha redada da Policía Nacional en Santa Marta, na rúa San Ignacio de Loyola, nese bloque de pisos denominado o Banco do Pobre. E tamén de novo no ensanche de Santiago, os veciños do ensanche reclaman melloras na limpeza do ensanche. Como ve estes dous barrios? Primeiro, o que ocorreu en Santa Marta demostra que a acción policial con directrices políticas funciona. E, polo tanto, todos os que estiveron ao longo dos últimos anos dicindo que aí non pasaba nada, que estábamos exaxerando, que éramos uns axitadores e que o que estábamos era xerando intranquilidade, bueno, pois demostrouse que tiñamos razón e que había un problema e que ese problema necesitaba contundencia política e acción policial. Era posible. E, bueno, aí están as imaxes do desmantelamento do Banco do Pobre. Dicimos o mesmo para o Estilo. Eu propuxenlle a alcaldesa en moitísimas ocasións que fora o Estilo ás 10 da mañá un domingo. Os meus pais viven ali. Eu teño que ir moitos domingos cos rapaces a visitar os abuelos, os meus pais. Bueno, pois aparco nun parking público, un parking diante, teño que sair pola porta, 10 da mañá, que vai ali e que lle diga aos veciños que non hai un problema, que siga dicindo que non hai un problema diante do Estilo. Eso non é ser serio. Dicir que ali non pasa nada. Simplemente hai que ir ali e ver as barbaridades e o que está ocorrendo ali. Por lo tanto, primeiro, recoñecer que hai un problema. Unha vez que se recoñece, poñer os medios para solucionalo. Que pasa? Que nin tan sequera teñen a humildade de recoñecer os problemas que están sufrindo os santiagueses. Don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular, candidato do Partido Popular á alcaldía de Santiago. Veremos a ver se ven a selección española a facer a ofrenda ao apóstolo. Fai 16 anos veu a selección de Vicente del Bosque. Agardemos que, bueno, pues en breve tengamos esta noticia. Virá a facer a ofrenda ao apóstolo coa Copa do Mundo. Pois ben lanzada a proposta, Ramón. Espero que teñamos esa oportunidade, sería increíble. A ver se é posible, porque fai 16 anos houve esa ofrenda ao apóstolo. Agardemos que a actual selección española que nos trouxo a segunda estrela bordada no peito chegue a ofrenda a facer a ofrenda ao apóstolo, patrón de España. E yo le decía fora de micrófono a Borja Verea, estou convencido de que Apóstol Santiago era o xogador número 12 onte frente a Argentina. Co todos os respetos para Argentina, pero o Apóstolo Santiago o patrón de España. Sí, xa contarás o que me contaches fora de micrófono. Algún momento deixo aí a incertidume nos ointes de Onda Cero, porque ten tela o que contou antes da entrevista aquí, Ramón. Madre mía. Borja Verea, moitísimas gracias. Un placer. 1:53.